Cando nós éramos pequenas, solo no Espolón, porque había poucas barracas, ora hai moitísimas, unha pasada, pero antes poñíanse solo no Espolón, e con iso estamos felices, máis felices que os rapaces de hora que teñen moito máis. E poñíase, bueno, barriga verde, as lanchas voladoras, outras lanchas que eran de empuxar, lancha, había que empuxar, e logo os caballitos, unha roda de caballitos, de cabariños, que había o dono da roda tiña que empuxar pola roda, o dono e máis os empleados do dono puxando para que a roda se movese. Aquilo era terrible, porque despois xa viñeron outros cabaliños que non se ponían xa, pasado anos, cando eu tiña 15 anos ou 14 ou así, viñeron outros cabaliños de sube baixa que xa non se poñían no Espolón, poñíanse na Praza da Concheira, un sitio que se chama Praza da Concheira, viñeron os cabaliños, as cadeas, pero xa nós teníamos 14 ou 14 anos, ou se xa cambiou, xa iba cambiando a historia, xa cada vez as atraccións eran máis numerosas e xa non estaban todas no Espolón. E logo tamén había churros, as churrerías, poñíase algunhas, e as almendras garrapiñadas do cubano. Acórdome das tómbolas que tamén se poñían no Espolón, e que unha filla de Barriga Verde que se chamaba Celia casouse con un señor que tiña un mozo que se chamaba Manolo da tómbola. Entonces, fíjate, xuntábase Barriga Verde, que era sogro de Manolo da tómbola, Celia, a súa muller, e pola Pascua tuveron aquí un fillo que lle chamaban, non sei, os padriños me parece que foron xente de aquí de Padrón, e chamaban o Padronés entre eles, claro, naceu aquí. Tamén había os tiros de pichón e os tragabolas, pois, ou sea, ti collías un rifle, non? Entón os tragabolas era unha cara con unha boca moi grande, tiña, en vez de dentes, tiña bolas, e ti apuntabas as bolas, claro, eran os tragabolas, e se lle dabas, pois nada, premio. A ratita era en forma circular, a tómbola esa era en forma circular, e logo tiña era con había un coballa, e logo tiña unhas casetiñas con uns números, ti collías unha rifa, non? E se o coballa metíase coincidía a caseta do coballo, onde se metía o caballo co número que tiñas ti, pois era premio. E a sorte de paxariño era unha señora un señor que levaba un paxariño, unha jaula ou algo así, e sacabas ali un papeliño e leías, e ali salía a túa sorte, claro. Pero iso xa debe de ser de Barriga Verde ou antes de Barriga Verde. Iso é moi antigo. Si, de fenómenos, pero iso xa non éramos moi pequenas. Había dous tipos canallos gordísimos, que parecían loitadores de sumo, e xa seríamos unhas mozas a mar de así xovenciñas e tal. Fomos a ver esos dous tipos, empezaron a mirar para nós, parecimos que os monstruos éramos nós, escapamos da barraca rapidamente, que éramos pasmados, escapamos a correr.